Galizia izanik, aurtengo azokako herrialde gonbidatua, herrialde hartako kulturaren hainbat mostra aurkitu daitezke han-hemenka, eta horixe da, esate baterako gure atzean ikus dezakezuen karabana hau. Galiziatik etorritako karabana da. Caixina dos Mistos du izena, un misterio para Tintimán en Durango, horixe da bere izenburua, eta bertan teknikari animatzaile lanak egiten diharduen Eloi Pugak emango dizkigu xehetasunak. Eloi, buenas tardes. Buenas tardes. Cuéntanos, ¿qué es lo que se van a encontrar los niños que se sumerjan dentro de esta caravana? Pues este es un cine itinerante donde, bueno, dentro presentamos peliculines de animación de corta duración, 5 minutos, 6 minutos. Bueno, tenemos una cartelera donde, bueno, seleccionamos unhas pelis o que presentamos dentro, non? Entonces os pequenos ven a peli e logo temos uns papéis donde teñen que votar conforme se lle gustou moito, pouco, nada. Entonces, despois facemos o que é un recinto, estamos así, sempre poñemos pelis distintas, dependendo do grupo. Hementxe jarraitzen dugu, aur literatura aretoaren kanpoaldeko karabana honen aurrealdean, y Eloi, nos estabas comentando un poquito qué es lo que encuentran los niños dentro de esta caravana. Pues son unhas curtas de animación que seleccionamos nós personalmente, que nos mandan de todo o mundo, de Estados Unidos, América, bueno, todos facemos unha selección anual, todos os anos son contidos diferentes, e dentro pues, son curtas de 5 minutos, 6 minutos, bueno, un pouco unha aventura, ¿no? Onde son curtas moi bonitas, entonces salen, despois teñen un papel de votación que cada pequeno é un encargado de decidir se lle gusta, non lle gusta. Desa maneira tamén sabemos as pelis que funcionan e que non funcionan. Logo tamén, como temos un obradoiro de stop motion donde os rapaces pues, fan as películas de animación, non? En este, os amañán foi un éxito e fixeron, bueno, crearon personaxes, os decorados, moveron os muñecos, non? Foi, pues, en xeral funciona moi ben. Volviendo un poquitín al tema de la proyección de los vídeos, breves vídeos que estáis proyectando dentro de la caravana, ¿qué es lo que comentan los niños a la salida? ¿Funcionan? ¿No funcionan? Pois todos me din, gústame moitísimo, non, gústame moito, non, porque eu digo no papel, pouco, moitísimo, non, funciona moi ben, a verdad que son un éxito as peliculiñas que presentamos, normalmente son, gustan moitísimo. Eloi Puga, eskerrik asko. Eskerrik asko. Entzun duzue, hemen karabana honetan, Caixina dos Mistos izeneko gure atzean dagoen karabana honetan, egunean zehar askotariko film laburrak botatzen dituzte, txikienei zuzendutakoak, eurak dira gainera epaile, egunean zehar hainbat hitzordu izan dira, neskamotikoek goizetik hasita izan dute, lan horiek ikusteko aukera, eta bertako teknikariak kontatzen digunez, sekulako arrakasta izan dute, oso onak direla omen dioten neskamotikoek, beraz, ikusi nahi izan ez gero, oraindik ere garaiz zabiltzate.